Boas tardes, dende o Salón de Plenos do Concello de Redondela. Estamos para presentar o primer trofeo de petanca Concello de Redondela, que se vai a desenvolver este fin de semana, sábado 30 e domingo 31 de xullo, na Alameda de Redondela. Logo un pouco as características técnicas, naturalmente xa ximos deixar os profesionais que temos da abondo no Concello, pero pola nosa parte simplemente resaltar que bueno, creo que de xustiza que 5 clubs que temos representándonos en diferentes categorías na Federación Galega de Petanca, compitendo pois a un nivel importante, seguramente o mellor, unhas 100 licenzas máis ou menos entre os 5 clubs que nos representan, que son San Xoán, Tango, Vilar de Infesta, Torre de Babel e Blanco e Negro. Creo que de xustiza pois que podamos desfrutar, ou eles mesmos, toda a xente que se queira acercar, dun trofeo que amose verdadeiramente a afición que hai e que amose tamén o tipo de deporte que quizá, pois, bueno, pola ubicación destes equipos queda un pouco a desmán, e simplemente con isto creo que o que intentamos é dar un pouco máis de difusión e promoción. De feito, indo nesa liña de traballo, o sábado pola mañan entre as 11 e a 1 se vai a proceder a todo aquel que se quera animar, asesorado naturalmente por os xogadores que temos no Concello, a que practiquen. Decidimos facelo na Alameda, un sitio moi de paso, un sitio de paseo. Entón, tanto cando se desenvolva a competición como para esta xornada aberta da matinal do sábado, esperemos que a xente intente practicar e tamén disfrute, non só vendo, dun deporte que ten xa certo arraigo na vila. Boas tardes, chámame Cesario, son o presidente do Club San Xoán. Decidimos facer o torneo que hai con Julio, xa que nos animou moito tamén para que a petanca fora conocida en Redondela, que a xente mirara como era, que non pensara que só é para vellos, que tamén hai rapaces novos, que hai mulleres. Entonces, xuntámonos todos os clubs, entonces fixemos un torneo, vamos a facer modalidade de liguilla, de xogar todos contra todos, esperámoslo pasar ben, non pasar moito calor, esperamos. E nada máis. Vamos a facelo dividir en categorías, porque hai categorías de primeira e de segunda. Entón, como temos 7 equipos en primeira e 13 en segunda, vamos dividir, en primeira vai un grupo solo, en segunda vamos facer 2 grupos, un de 6 e un de 7, e vamos facer a liguilla que dixen antes, para xogar todos contra todos, e pasar unha tarde divertida así e tal, xogando todos da petanca, que é o deporte que nos gusta, e quedarían para domingo os 8 millores, os 4 de primeira e os 4 de segunda, para xogar as finales, e nada máis. O horario empezaríamos o sábado a partir das 4:30 hasta rematar, eu penso que sobre as 9:30, 10 deberíamos estar rematados, máis ou menos, pode ser 10:30, depende do tempo que levan as partidas, hai partidas que duran máis, outras duran menos, pero sobre esa hora contamos acabar. E o domingo empezamos sobre as 10:30 da mañán, sobre a 1 ou así, ter acabado, o sea, entregar premios e tal, para sobre a 1.